Bueno, bos días. Empezamos. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, ceses e nomeamentos na Consellería do Mar, un cese e dous nomeamentos. O primeiro nomeamento é para cubrir a vacante deixada pola actual Conselleira do Mar, antigua directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Esta praza, este posto directivo estaba vacante dende a súa toma de posición como conselleira, e o que facemos agora é cubrir esa vacante nomeando a Ángeles Vázquez Suárez como nova directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Ángeles Vázquez é licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, funcionaria de carreira da Xunta en ano 2005, traballou en diversos postos no Instituto Galego de Consumo e no Departamento Xurídico da antigua Consellería de Medio Rural e do Mar. Entre o ano 15 e o 21 tivo competencias en acuicultura, primeiro foi xefa de servicio, despois o directora xeral, e dende o ano 2021 ata o día de hoxe era xefa de servicio no Instituto de Estudios do Territorio. Este é o primeiro nomeamento. E o segundo é un cese a petición propia en un nomeamento. Cesamos a Patricia García, era ata agora directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica na Consellería do Mar, e nomeamos en sustitución dela a Cándido Rial, licenciado en Ciencias Políticas pola Universidade de Santiago de Compostela, especializado na xestión internacional da empresa en Dereito Comunitario. Exerceu gran parte da súa carreira no sector privado e dende ano 2022 incorporouse á Xunta como funcionario de carreira. Primeiro era xefe de servicio na Dirección Xeral de Relacións Exteriores e coa Unión Europea e dende xuño do ano pasado, dende hai un ano, subdirector xeral de valorización de produtos do mar na Consellería do Mar. Por lo tanto, desexamos e agradecemoslle ata agora a directora xeral o seu traballo e desexámoslle moita sorte ao novo director e a nova directora xeral nesta nova etapa da Consellería do Mar. Entrando xa nos asuntos ordinarios do Consello, o primeiro, o acordo de outorgamento para a súa entrega o vindeiro 28 de xuño a designación das persoas e entidades que este ano serán recoñecidas coa medalla Castelao, que, como saben, xunto coas medallas de Galicia, que se entregan en torno ao 25 de xullo, son os recoñecementos de máis alto rango que otorga a nosa comunidade autónoma. Pois ben, hoxe o Consello aprobou conceder as 5 medallas Castelao na súa edición de 2025 as seguintes persoas e entidades. A primeira, medalla Castelao, será outorgada ao Grupo Luar na Lubre, que é unha das bandas de música de raíz máis internacional de Galicia. Este ano celebra máis o seu 40 aniversario. Méritos, creo que, de sobra coñecidos, máis de 400.000 discos vendidos, 2.000 concertos en máis de 30 países, un dos mellores embaixadores da música galega, ten participado en festivais folk os máis importantes do mundo, compartido escenario con estrelas como Mike Oldfield, The Cos, os Waterboys. En definitiva, son moitos os méritos que os acompañan, e incluso máis aló do musical relacionado coa nosa cultura. Gracias á súa iniciativa, a Real Academia Galega vai incluir a palabra Lubre no seu dicionario. Por lo tanto, creo que méritos acreditados de sobra no seu 40 aniversario, primeira medalla de Castelao para Luar na Lubre. O seguinte galardoado como medalla de Castelao é o escritor e xornalista Víctor Freixanes, un das voces máis importantes da literatura galega das últimas décadas, autor de obras como A cidade dos Césares ou Caballo de Ouros. Ten moitos galardós, o Premio Nacional da Crítica, o Torrente Ballester, compaxina a súa faceta de escritor coa docencia na Facultade de Xornalismo e articulista en varios medios de comunicación. E, ademais, como saben, ven de finalizar recentemente o seu período como presidente durante 8 anos da Real Academia Galega. Seguinte, terceira medalla de Castelao para o presidente honorífico, a día de hoxe, do Grupo Pérez Rumbao, Emilio Pérez Nieto. O Grupo Pérez Rumbao é unha das empresas líderes no sector da automoción en Galicia, 50 compañías, 60 talleres, casi 2.000 empregados. Emilio Pérez Nieto leva dende os 23 anos ao fronte da súa empresa, convertendo en todo un referente, ademais
foi presidente da Confederación de Empresarios de Galicia, a Asociación Galega de Empresa Familiar e do Foro Económico de Galicia. A cuarta medalla de Castelao otórgase a doutora Rosa Rodríguez Álvarez, médica de atención primaria, recientemente xubilada, un recoñecemento, por suposto, a ela mesma e a todos os persoas que traballan na medicina primaria en Galicia. Ela é un perfecto exemplo da dedicación, da constancia e mesmo da paixón coa que exerceu o seu traballo. Logo de 35 anos, como decía, xubilouse no Centro de Durmideiras da Coruña e non hai máis que ver o cariño co que a despediron os seus pacientes, os seus compañeiros, para constatar a pegada que deixa na sanidade pública e con ela moitísima xente que traballa diariamente e que se vai xubilando tamén paulatinamente. E a quinta e derradeira medalla é para a Asociación Galega de Afectados de Esclerose Lateral Amiotrófica, a GAELA. Unha entidade que traballa dende o ano 2009 para visibilizar e representar os dereitos destes pacientes e as súas familias. Como saben, Galicia foi pioneira, e o sigue sendo a día de hoxe, no apoio a estes pacientes e, polo tanto, o recoñecemento a esta asociación e as persoas que sufren, son enfermos dela en Galicia. Creemos que algo obrigado, moi merecida esta medalla como as outras 4. Como decía, a entrega vaise realizar o vindeiro 28 de xuño, día que coincide co aniversario do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia e co regreso á nosa comunidade dos restos de Castelao. Cambios a asuntos máis ordinarios, a proposta da Consellería de Presidencia, un acordo que ten que ver, ademais é un compromiso anunciado que materializamos agora, de seguir mellorando o transporte público por estrada na nosa comunidade. Xa saben que os menores de 21 anos e os maiores de 65 poden xa viaxar de balde no transporte interurbano en Galicia e, como decía, un dos nosos compromisos era reforzar as conexións directas entre as principais cidades galegas, as chamadas liñas Conecta. Pois o que facemos hoxe é darlle o visto bo a posta en marcha dunha nova liña de autobús que vai unir Ferrol e Lugo. Unha única parada tería no Concello das Pontes, 4 servicios diarios, e isto vai supoñer reducir a 1 hora e media un traxecto que a toda agora está supoñendo 40 minutos a maiores. Son 28 novos servicios, como decía, 4 día, entre ambas cidades a semana, que se engaden, ademais, cun aforro de tempo importante. Cambio de asunto e de Consellería, a proposta da Axencia Galega de Turismo. Hoxe o Consello declarou 4 novas festas de interese turístico en Galicia. Son a Festa da Semana Santa do Carbaíño, que dende o ano 1893 se ven celebrando con unha serie de peculiaridades propias, composición musical e singulares. Xa sería a primeira. A Festa das Carrozas de San Cidre no Concello de Boqueixón ten medio século de vida e pon en valor os traballos tradicionais do agro con carrozas construídas de xeito artesanal. A terceira festa de interese turístico é a Feira Tradicional dos Remedios no Concello de Ponteareas, que busca homenaxear ao mundo rural e fai unha recreación da vida cotiá nestas zonas do condado na primeira metade do século XX. E a última, a Feira Cabalar do San Martiño de Francos no Concello de Teo. Unha festa remontase xa ao século XVI e hoxe en día unha das principais citas do sector, cunha enorme afluencia de sempre nesa época, no mes de novembro. Con estas 4 declaracións, Galicia vai contar con 142 festas de interese turístico, un atractivo máis para atraer visitantes, ademais contribuir á desestacionalización. Moitas delas celébranse nos meses non centrais dende o punto de vista turístico. Cambio de acordo e de Consellería. A proposta da Consellería de Cultura hoxe demos viste prace a campaña de actividades culturais que se van desenvolver dende esta Consellería en todos os concellos de Galicia dende o mes de xuño ata o mes de setembro. Son máis de 3.400 actividades culturais que vanse celebrar en máis de 200 concellos durante, xa digo, estes meses de verán. É a maior oferta cultural para o período estival en Galicia que se
que se fixo nunca, con tantas actividades, un número tan importante, ademais está xa baixo o ámbito do que está obrigado na lei, da Lei de Cultura Inclusiva, dirixida a todo tipo de públicos, de cativos a maiores, prácticamente todas as disciplinas culturais e, xa digo, unha parte moi importante do noso territorio. Por dares algún dato máis, 700 actividades máis que no ano 2024, xa decía que era o ano onde máis oferta cultural vai haber. O ano 24 xa fora un ano de récord, pois este vai ser con 700 actividades máis o ano con máis oferta, 1.300 actos vencellados ás artes escénicas, á produción audiovisual, aos espectáculos na rúa e haberá 500 actividades de dinamización cultural en museos, en arquivos ou en bibliotecas ou, por exemplo, outra cifra máis de 40 exposicións. Poñeremos en marcha inmediatamente unha campaña informativa que vai so lema para gustos, cultura, que dará a coñecer toda esta oferta cultural que se vai desenvolver, xa de xeito inmediato, en máis de 200 concellos galegos. Cambio de acordo de consellerías, un acordo referido a un monumento senlleiro, patrimonio da humanidade, estou falando da Torre de Hércules, no Concello da Coruña. Estamos a piques de rematar na Axencia Galega de Turismo un proxecto, vaise licitar antes de que remate o verán, obras de mellora, imos facer na contorna da Torre de Hércules por 1 millón de euros, e, por tanto, isto irá dirixido ao edificio en sí, pero ao mesmo tempo, e en realidade é obxecto do acordo de OSE, aclaramos declarar a Torre de Hércules e o seu entorno como un espazo natural de interese local, os chamados ENIL. É unha figura de protección que o que fai é poñer en valor e difundir e protexer e garantir a súa protección, a súa sostibilidade dos valores que ten cada un dos monumentos que son declarados en IL. Neste caso, todo en torno á Torre de Hércules hai unha presencia de fauna, flora exclusiva, pequenas pozas, bosque de ribeira e, polo tanto, todo iso debe ser protegido como un complemento ao propio documento, ao propio monumento en sí. É o segundo en IL que se declara no Concello da Coruña. O primeiro foron as illas de San Pedro, e xa digo que o objetivo é velar pola diversidade e a riqueza natural desta zona e compaxinar todo eso, por suposto, cun disfrute polas persoas que vayan visitalo. Ao final, a declarada zona en IL, que xa digo que o entorno da Torre de Hércules, estará ao redor dos 40 hectáreas que van dende a Praia das Lapas ata a cala de Durmideiras. Cambiando de consellería, hoxe aprobamos, dentro das accións que está acometendo a Xunta de Galicia, Consellería do Mar, frente ao descenso constatado, especialmente en algunhas zonas da produción dos bancos marisqueiros. Recordarán que a semana pasada anunciábamos un proxecto para recuperar o cultivo da ostra en Galicia. Hoxe, seguindo nesta liña, acordamos asinar un convenio co CSIC, o Consello Superior de Investigacións Científicas, para facer un estudo sobre a alimentación dos bioalvos en toda a zona da enseada de San Simón. Aquí está tamén producíndose un descenso das producións, son 234.000 euros, é a primeira investigación que se vai facer sobre a alimentación destas especies, e o que queremos é analizar se os bivalvos nesta zona teñen suficiente alimento ao longo de todo o ano e ver que factores están influindo na baixada da produción respecto a outros anos. Sigo no sector primario, cambio a medio rural. Hoxe acordamos, estamos, como saben, achegándonos, de feito, xa estamos na tempada, esta semana vai a ser ademais de altas temperaturas, na tempada de máis alto risco de incendio, seguimos tomando todas as disposicións para que os dispositivos estén plenamente operativos. Saben que temos, dende hai anos, un convenio co Ministerio de Defensa para patrullas do Exército, patrullas terrestres de vixiancia nas zonas máis sensibles. O que facemos é, os acordamos renovar este convenio e aumentar a súa cantidade ata os 550.000 euros para, isto vai supoñer que 5 novas patrullas se incorporen ao operativo. Serán un total de 35, estas 5 novas, ademais, irán á provincia de Ourense, as zonas de máis actividade incendiaria. Van estar operativas estas patrullas, empezarán a traballar o 15 de agosto e estarán ata o 30 de setembro. Cambio de acordo de consellería, hoxe acordamos convocar
axudas para seguir promovendo a comercialización de produtos artesáns galegos que estén no selo Artesanía de Galicia serán 265.000 euros, basicamente para tarefas de difusión, que poden ir dirixidas aos propios artesáns, que poden recibir ata 8.000 euros de xeito individual para participar en feiras e actividades de difusión dos seus produtos. Tamén os concellos que organicen feiras de artesanía poderán ter axudas ata 18.000 euros, e as asociacións de artesáns tamén 18.000 euros para organizar eventos relacionados coa difusión dos produtos que estén no selo Artesanía de Galicia. Cambio non de consellería, pero xa relacionado con outras competencias da Consellería de Emprego, dentro, xa foi obxecto de outros acordos deste Consello, dentro da liña marcada pola Xunta de Galicia de asustar cada vez máis a formación e os recursos que dedicamos á formación ás necesidades reais formativas das empresas, o que demandan, por tanto, asustar o que se paga con cartos públicos en formación, o que realmente é a formación que se demanda, acordamos destinar 2 millóns de euros a unha nova convocatoria de axudas para actividades de microformación, que son aquelas de curta duración, dirixidas a unha formación, unha materia moi concreta que demandan de xeito rápido as empresas para, normalmente, o persoal que se está traballando nos seus tecidos productivos. Por lo tanto, o que queremos con estes 2 millóns de euros, o cálculo é chegar a uns 1.500 traballadores a través destas formacións que van a estar elaboradas a carta, participando directamente nesta elaboración as propias empresas. Queremos chegar, xa digo, 1.500 traballadores e ao redor de 130 empresas nas que traballan todas estas persoas. As axudas para a microformación, xa digo que son accións cortas, sinxelas dentro da súa organización, poden recibir ata 25.000 euros para estes cursos de corta duración e ímonos centrar no que agora mesmo nos sectores que máis están demandando este tipo de formación, que son todo o que ten que ver coas TIC, o mundo digital, o industrial e as tecnoloxías e enerxías renovables. Cambio de acordo, hoxe coñecimos, demos o visto bo o peche dun proceso que empezou a semana pasada e que foi a emisión de bonos sostibles, é dicir, para financiar investimentos sociais subvencionados a economía verde, que a Xunta de Galicia fixo a semana pasada por un valor total de 500 millóns de euros para financiar parte da débeda autonómica, da débeda viva. Recorden que este ano imos a obxectivo de déficit cero, a débeda que está viva, un refinanciamento, 500 millóns de euros, e temos que decir, hoxe pechouse o proxecto, que cun elevadísimo nivel de aceptación. Podería terse colocado o triple do que ofertaba a Xunta de Galicia. Isto tendo en conta que hai comunidades autónomas que tardan moito tempo, foi nunha sola mañán, moito máis tempo en conseguir colocar as súas emisións de bonos, fíxose en menos dunha xornada, hubo demanda polo triple do ofertado e isto, lóxicamente, redunda no tipo de interés que consiga a Xunta de Galicia. Foi un 2,8% que, a día de hoxe, é o tipo máis baixo conseguido por ninguna comunidade autónoma nas emisións de débeda que fixeron durante este ano, o cal fala ben as claras da confianza dos investidores na economía e finanzas da Xunta de Galicia. Hubo, xa digo, unha amplia demanda de investidores, máis do triple, o 65% do estranxeiro, destacando as ofertas que chegaron de Portugal e principalmente de Alemania. Cambio de acordo e de consellería, seguimos, como todos os consellos, con acordos para cumprir ese objetivo de duplicar o parque público de vivendas. Nesta ocasión, na cidade de Lugo, xa temos en marcha a día de hoxe máis de 2.200 vivendas repartidas nas 7 cidades galegas e ora en Lugo, onde, como na maioría dos outros concellos das grandes cidades, acadamos un acordo para a cesión de parcelas a cambio de que a Xunta de Galicia promova vivendas públicas en riba delas. No caso de Lugo foi unha permuta, en total 6 parcelas para construir 137 vivendas por un valor total de 21 millóns de euros. O acordo que tomamos hoxe afecta a 4 desas 7 parcelas, onde irán 63 vivendas de promoción pública,
no barrio de Paradai, e o que fixemos hoxe foi licitar os proxectos. En canto estén redactados os proxectos, licitaremos as obras e cumprimos tamén coa cidade de Lugo, donde recordo ademais que estamos a facer unha promoción moi potente na zona de Garabolos, 460 inmobles de promoción pública, aparte estos 137 nas parcelas que permutamos co Concello. Cambio de acorde de Consellería, Política Social, decía que a Gaela é unha das galardonadas coa Medalla de Castelao este ano e decía tamén na introdución, na referencia a esa asociación, que Galicia foi pioneira e a día de hoxe seguimos sendo a única comunidade autónoma que ten unha axuda establecida, periódica, para axudar os enfermos dela e as súas familias nos gastos moi considerables que teñen que soportar por esta enfermedade, ademais de outras medidas que creo que son moi importantes. Somos a primeira comunidade tamén donde existe un proceso específico para acelerar tanto o diagnóstico dela, cando pode haber algunha sospeita, como despois a valoración do proceso de dependencia subseguinte. A día de hoxe, alrededor de 200 pacientes dela e as súas familias estánse acollendo as axudas que a Xunta de Galicia ten dende hai 2 anos de 12.000 euros que buscan apoiar todos os gastos, os moitísimos gastos que teñen que afrontar, tanto material médico, mobiliario adaptado, servicios de rehabilitación, servicios de axuda, de acompañamento, todo isto poden sufragalo en parte con esa axuda de ata 12.000 euros que concede a Xunta de Galicia por cada enfermo e, bueno, aproveito unha vez máis para reclamar o que veñen reclamando de xustiza os enfermos dela dende hai xa meses, que dende 1 de novembro hai unha lei estatal de ELA aprobada, ademais, co consenso de todo o mundo, pero sin os fondos necesarios a día de hoxe. Sigo en cambio de acorde, en política social, hoxe autorizamos renovar a colaboración coa Fundación Juan Soñador, que se adica a traballar cos menores en risco de exclusión social para facer programas socioeducativos de atención integral. Esta colaboración que renovamos 200.000 euros, 200.000 euros en total. A Xunta chega pois casi o 90% e o resto pon a entidade e o objetivo é atender a 400 rapaces en risco de exclusión social, dándoles apoio educativo, atención psicolóxica, asesorar as familias, oportunidade de darlle actividades de lecer, en fin, todo o que ten que ver coa potenciación integral de menores en risco de exclusión social. E outro acordo en materia de política social, recordarán que hai unhas semanas tomáramos a determinación tamén en Consello de solicitar ao Consello Consultivo un dictamen sobre a posible inconstitucionalidade do decreto aprobado polo Goberno no mes de marzo no que se regula a distribución e posible traslado dos menores non acompañados dos MENAS en todo o territorio do Estado e, polo tanto, tamén na nosa comunidade autónoma. Xa dixemos nese momento que os criterios de reparto que non coñecimos simplemente o resultado final, a falta de planificación, a falta de financiamento, pois poñía en serio risco o sistema de protección do que está establecido en Galicia, a súa dimensión e o seu financiamento, que a día de hoxe está garantido. Bueno, pois, logo de recibido o dictamen do Consello Consultivo, acordamos, foi o acordo que tomamos hoxe, interpoñer un recurso contra o decreto que regula o reparto de menores estranxeiros non acompañados, recurso ante o Tribunal Constitucional. O dictamen do consultivo, un dictamen detallado, dá varias razones, argumentos xurídicos. Bueno, o principal é que hai unha invasión clara de competencias das autonomías, traballar a feitos consumados, que somos as que temos realmente as competencias en materia de asistencia social e protección dos menores, se fai unha distribución sin obxectivar e sin ter en conta os que teñen que prestar o servicio, que somos as comunidades autónomas. Insisto, mesmo o Consello Consultivo cuestiona a figura empregada do decreto lei. Por lo tanto, imos recurrir unha norma que claramente prexudica o sistema de protección de infancia. Lamentamos que non se fixera de outra maneira. Volvo a insistir no que temos dito sempre. Galicia non se vai nunca negar a ser solidaria. En momentos en que esta cuestión se puso en solfa en outras comunidades autónomas, nos o tivemos sempre claro, pero por eso demandamos que as cousas se fagan ben con planificación e con financiamento. Non nos queda outra que tomar esta decisión de recurrilo, logo do dictamen do consultivo,
que avala este recurso e, en todo caso, volvo a chamar a atención sobre a necesidade de que se houbera algunha distribución de menores non acompañados polas comunidades autónomas e, por suposto, tamén a Galicia, sería necesario, se non faríase imposible, o seu acollemento, planificalo antes no tempo e co financiamento necesario. Cambio de acordo e de Consellería a proposta da Consellería de Sanidade, hoxe tomamos un acordo importante na súa cuantía e na súa significación. O número de pacientes o que afecta é reducido, pero unha demostración máis da validez da sanidade pública e da necesidade de atender con independencia de outros factores os pacientes que o necesitan. Estou me referindo aos enfermos, unha das enfermidades raras que afecta en Galicia a día de hoxe a 51 pacientes diagnosticados. Estou falando de hemofilia tipo B, unha patoloxía hereditaria que causa trastornos na coagulación do sangue e que afecta maioritariamente os varóns. Decía que hai 51 pacientes diagnosticados en Galicia, 37 varóns e 14 mulleres, e hoxe o que acordamos é que Galicia sexa a primeira comunidade en España en tratar cunha terapia xénica a pacientes con hemofilia B. Non todos van poder ser tratados, son un tratamento para a súa curación. A previsión é que inicialmente poidan beneficiarse 8 pacientes en Galicia e o que facemos é administralles o único tratamento que na actualidade existe hoxe no mercado que permite curar parcial, en moitos casos totalmente, esta enfermidade. O custo son 15,6 millóns de euros en 2 anos. Por eso decía que todo o que encerra esta filosofía, este plantexamento por parte da Sanidade Pública de Galicia. E o primeiro en recibir esta terapia iniciará o seu tratamento nas vindeiras datas. E últimos 2 acordos, o último explicará a conselleira da Consellería de Economía. O primeiro ten que ver cunha política moi necesaria en Galicia que estamos levando a cabo. Si queremos atraer investimentos, si queremos que novas empresas que xa están poidan medrar ou empresas que non están se poden instalar, hai moitas cousas que atender, pero unha fundamental é que dispoñan do chan industrial necesario para poder establecerse, facilitar, en definitiva, o acceso ao solo industrial. Levamos tempo traballando na mellora dos parques empresariais. Recorden que hai pouco falábamos dunha liña de axudas para mellorar a seguridade nos polígonos, falamos tamén dunha autoría enerxética pioneira que se vai facer nos peiraos de interés autonómico e nos polígonos industriais de Galicia e tamén levamos unha política de ofrecemento de solo industrial a custe cero durante os primeiros 8 anos. Pero todo isto son medidas para o chan que xa existe, pero hai outro que hai que seguir construindo para poder seguir atraendo empresas que moitas veces é a súa primeira demanda, un lugar onde instalarse nun polígono industrial. A día de hoxe estamos habilitando novas parcelas. O informe que hoxe veu o Consello da Xunta de Galicia amosa que estamos neste momento desenvolvendo 5 millóns de metros cuadrados de solo industrial en 23 polígonos industriais en Galicia. Pois ben, destes 23 polígonos que estamos a día de hoxe desenvolvendo, 11 estarán rematados no ano 2028, é dicir, dentro de, como máximo, 3 anos e un poquinho máis. Isto é tanto como decir, outro dato do informe que os avaliamos, que o solo industrial que vai estar disponible en Galicia no ano 2028 vai se incrementar nun 60% ata chegar, ata superar o 1 millón de metros cuadrados, 1.100.000 metros cuadrados, e se xa imos, que é outra parte do informe, ata o ano 2033, traballando con perspectiva e o ritmo de expansión das empresas, podemos multiplicar por 6 o chan industrial disponible a día de hoxe. Isto, lóxicamente, supone moitas cousas, esforzo de planificación, de coordinación cos concellos, de coordinación tamén coas necesidades que vayan surxindo, pero tamén económico, o investimento previsto para cumprir ese obxectivo que decía antes de ter 11 polígonos rematados no ano 2028, achégase casi os 100 millóns de euros, concretamente 95 millóns de euros en actuacións para ter multiplicado aumentado ata un 60% o chan industrial no ano 2028. E último acordo, que xa digo que explicará agora máis polo miúdo a conselleira, ten que ver co traballo que estamos facendo para acompañar
e previr os perxuizos que se poidan producir se o vindeiro non ve de suyo se cumpre ese anuncio feito pola Administración de Estados Unidos, polo presidente de Estados Unidos, de aplicar tasas do 50% nos produtos importados da Unión Europea. Recordo, por poñelo en contexto, que o volumen de exportacións hacia Estados Unidos de empresas galegas é relativamente pequeno comparado co volumen total. Estamos falando dun 2,6%, pero tamén é certo que son moitas empresas, algunhas delas de pequeño tamaño, que necesitan nestes momentos ese apoio da Administración. E, polo tanto, xa pusemos en marcha diferentes medidas para apoialas e hoxe tomamos unha máis que é activar unha nova liña de préstamos directos para axudar as empresas galegas afectadas polos novos aranceis de Estados Unidos que entrará en vigor no mes que ven. Cada compañía poderá recibir entre 100.000 e até 1 millón de euros con prazos diferentes, máis ventasosos do habitual, tanto de carencia como en intereses. Pero para darlles máis detalles, deixolles coa conselleira. Pois bo día, grazas, presidente. Como dicía o presidente, pois estamos nun momento de incerteza internacional onde hai decisións como esta que mencionamos tomadas a moitos kilómetros pero que poden afectar de xeito directo e inmediato o noso tecido productivo. Por iso, pois, entendemos que é clave ter unha resposta coordinada dende o primeiro momento coas empresas galegas que están máis expostas a esta política arancelaria. E todo isto partindo de que saben que para a Xunta de Galicia é clave neste momento apoiar como unha auténtica necesidade estratégica a internacionalización das empresas porque soamente isto vai garantir o crecemento consolidado e sostido do noso tecido económico. Bueno, Galicia, por contextualizar, ten motivos suficientes, pensamos, para afrontar esta nova situación con confianza. Mencionaba o presidente os datos. Os datos exportadores de Galicia son magníficos, o foron a finais do ano 24, e do que vamos coñecendo ao longo do 2025 continúan esta senda boa. No mes de marzo do ano 2025, que é o último dato que coñecemos, superamos xa os 2.746 millóns de euros de exportacións, é dicir, que estamos xa nun 12% máis que o ano anterior. E Galicia continuamos liderando e mantendo unha posición destacada en todo o panorama exportador estatal. Representamos actualmente un 8,1% do total das exportacións españolas en marzo de 2025. Co cal, pois, como digo, a fortaleza da nosa economía e a capacidade do noso tecido empresarial para competir é evidente con estes datos. A partir de aquí atopamos esta situación. O 2 de abril de 2025, Estados Unidos anuncia esa imposición dese arancel recíproco do 20%, que saben que posteriormente suspendeu durante un prazo de 90 días, que é o período no que nos atopamos. Compre lembrar que esta non é a primeira vez que nos afrontamos a barreiras arancelarias por parte dos Estados Unidos e por parte das exportacións galegas. No ano 19, xa baixo a anterior administración Trump, introducíronse gravámenes do 25% a determinados produtos agroalimentarios, por exemplo, o viño. Isto provocou certamente caídas de exportacións durante os 2 primeiros anos, pero a recuperación no ano 21 foi dun 35,8%, co cal se demostrou aquí o que estou dicindo, a capacidade de adaptación que ten o noso tecido empresarial. No contexto actual, o impacto esperado dos aranceis pensamos que vai ser máis contido. Dicía o presidente, Estados Unidos representa actualmente aproximadamente un 2,58% das nosas exportacións totais. O noso mercado principal segue sendo a Unión Europea. E segundo as estimacións realizadas polos nosos servicios técnicos, esta medida nova de Trump podería supoñer unha caída dun 0,52% do total exportado desde Galicia, uns 160 millóns de euros. Cal é a situación actual das exportacións galegas a Estados Unidos no que vai de ano? Pois, de momento, as cifras continúan sendo moi boas. As exportacións de Galicia a Estados Unidos no mes de marzo de 2025 foron 52,84 millóns de euros, é dicir, temos un crecemento dun 40,6% respecto do mesmo mes no ano 2024.
E no primeiro trimestre, no seu conxunto de 2025, chegamos a 161 millóns de euros, é dicir, unha subida dun 4,7% con respecto ao período anterior. Polo tanto, a diferencia de outras comunidades autónomas, Galicia chega a esta situación dende unha situación de fortaleza, cun superávit comercial sostido, exportamos máis que importamos e temos un modelo económico que cada vez está máis diversificado e con capacidade de resposta ante choques externos. Sin embargo, non podemos subestimar, por suposto, o efecto destas medidas, sobre todo, o dicía o presidente, sobre determinados sectores e determinado tipo de empresas que sí teñen dependencia do mercado estadounidense. As actividades como a agroalimentaria, a química, o naval ou a metalmecánica poderían experimentar maiores dificultades pola perda de competitividade, polo encarecemento dos procesos de importación e de aprovisionamento. Ben, pois neste contexto no que estamos, como saben, poñendo en marcha un conxunto integral de medidas que están diseñadas sobre todo para diversificar mercados, para facer un asesoramento internacional ao tecido productivo e para o financiamento das empresas afectadas. Todas estas medidas, o plan de resposta aprobado pola Xunta de Galicia está coordinado co Goberno de España, está actualmente incluído no plan ICEX de alto impacto para a competitividade. O núcleo central das medidas financeiras impulsadas pola Xunta son estes préstamos presentados ao Consello da Xunta de hoxe, unha nova liña de préstamos directos do IGAPE, especificamente deseñada para as empresas galegas afectadas polos novos aranceis estadounidenses. Esta nova liña integrase na liña xeral de financiamento empresarial, que saben que é única, que ten o IGAPE e que está dotada actualmente con 50 millóns de euros ampliables en todo caso. O obxectivo é dotar de liquidez a longo prazo as empresas afectadas polos aranceis, facilitando a transición cada mercados alternativos sen comprometer a súa viabilidade nin a continuidade da súa actividade productiva. Que requisitos teñen que ter as empresas para poder entrar nesta nova liña de préstamos? Ben, ten que tratarse de empresas que conten con centros de traballo maioritariamente en Galicia e que acrediten un volume mínimo de operacións comerciais con Estados Unidos no ano 2024 igual ou superior a 100.000 euros. Ou, alternativamente, poderían ser empresas cuxas exportacións e ou importacións co mercado estadounidense representen máis do 10% das súas vendas totais, calquera dos dous requisitos. Esta formulación pensamos que garante que os fondos cheguen realmente ás empresas que están máis expostas e incorpora, ademais, certa flexibilidade para atender as distintas casuísticas sectoriais. A nova liña permite operacións de financiamento de circulante entre 100.000 e 1 millón de euros por empresa, cun prazo máximo de 12 anos e unha carencia de ata 4 anos. Isto supón o doble da carencia habitual. Esta ampliación do período de carencia responde directamente ás peticións que foron formuladas polos distintos sectores cando traballamos con elas en distintos encontros esta liña. O tipo de xuro pode ser a selección da compañía fixo ou variable, segundo se escolla, e en calquera caso aplicarase sobre o tipo de xuro correspondente unha bonificación de ata 5 puntos porcentuais sobre o tipo cos límites permitidos polo réxime de mínimis. Esta liña se resolve por orde de entrada das solicitudes que cumpran ou que entren en algún dos dous requisitos, é dicir, concurrencia non competitiva para garantir a operatividade e a axilidade, como dicía antes, a dotación orzamentaria ampliable en función da demanda efectiva e traballada cos distintos sectores nas últimas semanas, que consideramos que é fundamental en calquera medida, en unha medida como esta, onde é difícil todavía coñecer o impacto real. Esta liña de préstamos forma parte do plan total da Xunta. Por recordar, saben que unha das medidas adoptadas no primeiro momento é información directa cos sectores, dende unha reunión institucional ao 14 de abril ata os encontros que se teñen mantido coa Actena do IGAPE en Miami ao longo do mes de maio cos sectores que son máis afectados. Traballamos co sector agroalimentario, naval, enerxías renovables, materiais de construción, biotecnoloxía, TIC, metalmecánico e industria en sentido amplo. E con eles se traballa sobre escenarios posibles, análisis de risco por sectores e alternativas prácticas tamén, sobre todo para adaptar produtos e buscar mercados alternativos.
Está previsto unha medida que todavía non está en marcha, xa anunciada, que é unha consultoría internacional especializada no marco do programa que ten a Oficina Económica de Reacciona, que se porá en marcha en próximas datas. E un terceiro piar, ese servicio de asesoramento técnico específico na Oficina Económica de Galicia, que está previsto como un punto de contacto áxil entre a Administración e as empresas para atención especializada e asistencia técnica para axudalas e acompañalas a reformular estrategias e resolver dúbidas operativas que teñen nestes momentos sobre a adaptación de produtos e os trámites e a normativa. E nada máis, pensamos que se reafirma con isto o compromiso da Xunta de Galicia coa internacionalización das empresas e, como dicía ao principio, o fundamental que para a nosa economía, o noso modelo exportador, que temos que seguir potenciando e acompañando en todo momento. Mais nada, se teñen algunha cuestión. Bueno, pois moitas gracias. Bos días, presidente. Bos días. Dúas cuestións, hai unha executiva do Partido Socialista, aínda non compareceu o presidente, pero en todo caso, se os cambios que se albiscan no Partido Socialista cree que son suficientes para tallar esta crise. Noutra orde de cousas, quería preguntarlle tamén se comparte as palabras do reitor da Universidade de Santiago, nas que dicía esta fin de semana que non é razoable que haxa máis facultades de medicina a parte da de Santiago. Gracias. Sí, bueno, efectivamente, non coñezo, se non comparece todavía, está ademais consultando ahora, se comparecerá só o presidente do Goberno. Bueno, polo que se pode ir sabendo, non? Algúna filtración do que podería anunciar, o presidente do Goberno, na miña opinión, equivocouse, por decirlo suavemente, directamente, non contou a verdade o xoves pasado e si sigue pensando que todo isto se pode circunscribir a un tema do Partido Socialista que non ten nada que ver co Goberno, cando que estamos falando é de adxudicacións, de mordidas que se planificaban no partido, nada máis que os sucesivos números 2 do partido durante anos para que se executara o Goberno, se pensa que todo isto é un tema de partido e non influye nada máis, pois o presidente se estará equivocando e cada vez estará poñendo as cousas peor. Por lo tanto, eu agardo que se xa consciente de que, primeiro, esa estrategia de decir que ali ninguén se enteraba de nada e que é un tema circunscrito ni siquiera o partido, a 2 ou 3 do partido e nada máis, eso non é certo e creo que a día de hoxe ningún español e creo que ningún galego pode creer eso e cada vez fai máis evidente, volvo a decir que así non podemos seguir. Está un goberno absolutamente paralizado, atenazado, pendente da seguinte revelación, non centrado en absoluto en gobernar e cada vez, me temo que o veremos durante estes días, máis pendiente dos horizontes judiciais e máis sometido a chantaxes dos seus socios. Respecto á segunda pregunta, mire, a mí a día en este momento que me parece razoable e ademais moi necesario é cumprir, desenvolver os acordos que rixen o escenario actual. E o escenario actual é que a formación dos médicos ten que estar descentralizada, hai que aproveitar todo o potencial dos centros de formación que temos principalmente nos hospitais galegos de todas as cidades, por suposto, non só de Santiago, eso ir estendendo. E creo que ese esquema é o que debemos explotar nestes momentos e creo que eso está suxeito a bastante marxen de mellora, na miña opinión. Moi boas, presidente. Sobre outro tema, a vicepresidenta e ministra de Hacienda anunciaba nunha entrevista á Radio Nacional Española a pretensión do Consello de Ministros de aprobar mañán as entregas a conta para as comunidades e tamén lamentaba que o PP votase en contra cando se intentou incluir no decreto ómnibus. Non sei que valoración lle merece esta situación, tendo reiterado a semana pasada que Galicia perde millóns de euros cada mes pola falta destas entregas. Gracias. Bueno, pois que será hora, que por fin está ben, porque tivemos unha
Conferencia de Presidentes, como saben, hai algo máis dunha semana. Este tema foi plantexado de xeito xeral por casi todos os presidentes e presidentas, desde logo eu tamén, e non nos contestaron absolutamente nada, como se escoitaran chover ou escoitar falar deste tema, polo menos reaccionan. Supoño que se darían conta de que así non podíamos seguir, e Galicia non podía ver como cada mes se lle furtaban 125 millóns de euros. Por tanto, o celebro, e a demostración de que podían ter feito moito antes ou hubieran querido. Ahora creo que se dan conta de que tantas cosas que non estaban facendo ben, a ver se empezan a rectificar o tempo que lles quede. Boa tarde. Queríalle preguntar tamén sobre a política española, se vostede é partidario de presentar unha moción de censura agora, cal sería a súa decisión se iso dependese de vostede. Por outra banda, sobre as instruccións para o curso que ven en educación, as AMPAs non estaban vendo un problema, non están detectando problemas nas actividades, tampouco os sindicatos. Quero preguntar que é o que detectou a Xunta para tomar esta decisión de facer un control nesas actividades. Gracias. Sí, pregúntame a miña opinión persoal, é complicado, en algo no que non teño ninguna capacidade de decisión. Eu creo que, a mí, o que lle pido culpa a moitísima xente é, efectivamente, un cambio no goberno, e ese cambio o máis rápido, se non queren, se o presidente, se unha potestad do presidente, como todos sabemos, que convocar eleccións, unha moción de censura. Outra cousa é que desto que se dá conta moita xente, que podía facilitarlo, que son os socios do goberno, pois parecen non darse conta, e mentre non se dan conta non ten moito sentido presentar a moción de censura que estou seguro que o presidente do goberno iba a utilizar se fracasara como unha ratificación e como un pronunciamento do Congreso dicindo que está facendo todo moi ben e non ten ninguna importancia todo o que está pasando e todo o que estamos sabendo. Por lo tanto, unha moción de censura abocado ao fracaso, creo que nestes momentos só serviría, coñecendo como funciona o presidente do goberno, como funcionan os seus socios, para reforzarlle en un momento en que creo que non hai ningún argumento para ese reforzo. E a segunda pregunta, pois, se non hai ningún problema e se hai un consenso xeral, cosa que habería que ver sobre que non hai ningún problema de neutralidade ideolóxica no ensino público, nin ningún problema de necesidade de reforzar a autoridade dos docentes, pois entonces todos satisfeitos, os que creen que todo iso xa se produce e os que creemos que hai que asegurar que iso se produzca en todo caso. Por lo tanto, este é un exemplo de onde todos vamos a estar satisfeitos. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é se comparte as críticas do Partido Popular hacia as festas de Santiago, dicindo que son as peores festas de Galicia, e tamén a este respecto as críticas que hai desde algúns sectores a que estas declaracións se fagan, según eles, como patrimonializando o que é o Son do Camiño, non? Que recibe subvencións da Xunta. E a segunda cuestión é respecto a novas asociacións de pacientes que o venres pasado presentaron a queixa colectiva ante a Valedora do Pobo, denunciando que o sistema buzón, o que eles din que un sistema de citas en data, pois vulnera os seus dereitos. E piden á Xunta que remate con este sistema. Saber se desde a Xunta valoran poñerlle fin. Grazas. Sí, mire, o contrario do que fan algúns alcaldes e alcaldesas, eu non quero criticar as programacións. Vostede me pregunta por programacións festivas. Bueno, pois, non o vou facer. Me gustaría que as veces críticas que recibimos neste sentido, pois recibo o mesmo trato, pero non pasa nada, non vou facer, en todo caso, nos obriga como Xunta de Galicia, e máis achegándose datas tan importantes como as do 27 do Xacobeo, conseguir facer a mellor, ou se traíamos a promoción da Consellería de Cultura durante este brao, facer a mellor programación, as mellores festas posibles, e alégrome moito de que, efectivamente, un festival como Son do Camiño, a Xunta colabora, non só a Xunta de Galicia, pois que fora o éxito que, sinceramente, creo que foi. Por lo tanto, eu intento responsabilizarme daquilo no que temos participación, e os demais, se o fan mellor ou peor, se o fan peor, pois que melloren. E a outra pregunta, bueno, mire, desde logo, todas as disposicións que toma a Xunta de Galicia en materia de sanidade, que eu sempre digo, sempre se pode mellorar en sanidade,
son intentando que funcionen o mellor posible. Tanto, se hai unha crítica a unha plataforma, a unha asociación de pacientes, non sei se está justificado ou non, pero estou seguro que se a Consellería de Sanidade o mantén é porque cree que funciona. E se hai que melloralo, estou seguro que tamén o fará. Buenos días, presidente. Quería preguntarlle por esta tese que enunciaron no fin de semana José Ramón Gómez Besteiro e María Jesús Montero sobre que a corrupción pode aparecer en calquera entidade política. Quería preguntarlle se a comparte ou non. Gracias. Bueno, cando hai anos, cando facían denuncias respecto a outros partidos, o meu partido non pensaba en iso en absoluto. Pensaban que isto só podía ser unha circunstancia que se producira no Partido Popular e que, por suposto, o Partido Socialista estaba libre de toda sospeita ou de toda culpa. Sabimos que non é así, pero, bueno, eu tamén, escoitando o portavoz do Partido Socialista estes días, dicindo que está absolutamente satisfeito e cree que a comparecencia do presidente do Goberno, que eu creo que non lle convenceu nin a él, nin ao propio presidente do Goberno, a comparecencia que fixo Sobes, está perfecta, pois, bueno, restalle moita credibilidade para opinar destas cousas, non? Pero, bueno, xa non o digo eu, xa o digo os seus algúns alcaldes do Partido Socialista bastante significados que, despois de que el dicir unha cousa, saliron dando a súa opinión que non coincide demasiado coa súa. Hola, bons días. Quería preguntar, o tenor tamén do tema das taxas, os incentivos que queren poñer para as empresas que están exportando a Estados Unidos polo tema das taxas. Queria saber, preguntarlle unha valoración sobre o que está acontecendo no Oriente Medio, porque, bueno, se continúa un pouco os ataques do goberno sionista Netanyahu contra o islamista de Irán, pode dar lugar ao peche do Estreito de Hormuz e a caída a subida aceleradísima do precio do petróleo. Non sei se está tamén a Xunta traballando neste escenario. Digo porque algúns gobernos europeos xa o están poñendo en riba da mesa. E depois tamén quería comentar sobre unha noticia que saiu hoxe, que o 23% dos participantes no Congreso do Partido Popular que vai a reelixir outra vez a Feijóo son galegos, é dicir, casi un de cada 4. Entón, queríalle preguntar que pensa vostede desta numerosa afluencia de afiliados galegos a este Congreso. E despois tamén unha última relacionada con, hoxe hubo comparecencias do PSOE e do Bloque, insisten en que vostede ten que comparecer por o tema do exconselleiro cesado de Villares, e piden, ademais, que se instale un comité de crisis, dado que hubo xa, nos últimos semanas, varios casos de violencia machista, incluso algunhas mortes, a última este fin de semana. Non sei se cree vostede que se debe poñer en marcha ese comité de crisis. Gracias. Sí, vamos a ver. A primeira, a ver se apuntei ben todas. Sí, claro que motivo de preocupación o que estamos vendo esa escalada bélica nunha zona tan sensible, ademais, e ademais entre dous países tan significados, claro que é preocupante. E primeiro, do punto de vista humán, estamos vendo escenas terribles e tamén do punto de vista das repercusións económicas. Eu o cagaro tamén, vostede me preguntaba se estamos tomando medidas, citaba varios países. Espero que as este tomando, por lo menos valorando, o goberno do meu país, competente en política exterior, aínda que todos podemos supoñer que nestes momentos está ocupado noutras cousas, pero espero que alguén se este ocupando deste tema. E claro que nos preocupa, e nos chegado o momento, allá que non fora o caso, intentaremos facer o mesmo que anunciamos hoxe respecto ás medidas en Estados Unidos, axudar as nosas empresas se que esta situación lles leva a un escenario de especial dificultade na súa actividade de comercio normal. A segunda, non coñezo exactamente o dato, 23% dos compromisarios, non sei, a verdade é que non lle dediquei atención á porcentaxe total. En todo caso, é unha porcentaxe importante e iso que demostra é a potencia e a presencia e a importancia do Partido Popular de Galicia dentro do contexto nacional. Eu alegro-me moito de que sexa así, de que teñamos esa
especial representación e potencia. En todo caso, todo o que ten que ver co Congreso, que eu espero que sirva para relanzar unha opción política, que eu espero que sexa a que goberne en España cando se convoquen eleccións, digo, por algunha cousa que está salindo a nivel interno, creo que é moito máis o momento de mirar afora, é un bom momento para cambiar estatutos, facer ajustes, pero creo que ahora mesmo os españois e os galegos agardan que isto teña unha proxección exterior e que sirva para facer frente á situación actual, máis que perdernos, o digo por si unha pregunta, con esa representación va a forzar algún tipo de votación? Eu creo que son cuestións internas que neste momento, para mí polo menos, como presidente dese Partido Popular que vai aportar tantos compromisarios, sinceramente creo unha cuestión secundaria. E a última pregunta era... Bueno, mire, aproveitar para dicilo unha vez máis, non hai ninguna dúbida da preocupación e ocupación dende hai moitos anos, eu tuve esas responsabilidades durante uns cantos anos, da Xunta de Galicia contra a violencia machista. Nunca tuvo ninguna dúbida nin en condenala, nin en recoñecer que é unha enorme lacra, nin facer todo o posible para erradicala. Por lo tanto, desgraciadamente estamos coñecendo últimamente pois a peor manifestación que cando hai como resultado unha morte, pero está aí, sigue estando aí e seguiremos traballando con independencia de que haxa ou non que facer un comité de crisis. Creo que é moito máis importante o traballo de sin baixar a guardia. Moi ben, moitas gracias.